Boa tarde a todas e todos. Como temos o foro xa completo, vamos a comenzar, aínda que sexa un pouco antes da hora prevista, así temos máis tempo para o diálogo. Bueno, realmente poucas persoaxes sobreviven así na memoria colectiva dun pobo, non? Poucos superan esa memoria da xente da súa xeneración. E a verdade é que 75 anos despois da morte dunha persona son moitos anos. E Alfonso Rodríguez Castelao, esta especie de santo civil que temos os galegos, pois pervive aínda con moitísima forza e continúa sendo realmente un símbolo de Galicia como sinal de identidade colectiva, como unha persoaxe poliédrica que foi, e que aúna a visión política, literaria, creadora e estética, e realmente é alguén que ten a Galicia por motivo, porque ese foi realmente o centro da súa vida, dende esa infancia como neno emigrante hasta a súa etapa final do exilio forzado. Castelao sigue vivo, e a súa mensaxe continúa sendo en gran parte válida, sobre todo se somos quen de lanzar unha ollada crítica e a vez fraternal sobre o seu pensamento, a súa figura total. O neno rianxeiro, o rapaz emigrante retornado, o debuxante pintor autodidacta, o médico entregado, o ilustrador que se vale dos debuxos do humor para concienciar os galegos, o funcionario, o profesor de dibuixo, o escritor e artista, o político cuxo ideario eran conseguir a mellora das condicións de vida dos galegos e conseguir tamén un autogoberno para Galicia. Para facer esta relectura de Castelao, sobre todo na súa parte creativa, temos con nós a Miguel Anxo Seixas, un arzuano radicado en Compostela dende fai moitos anos, licenciado e doutor en Historia e, sin dúbida, o mellor especialista en Castelao. 3 tomos con máis dun milleiro de páxinas publicados nos últimos anos pola editorial Galaxia reflicten o intenso e minucioso traballo de Miguel Anxo Seixas sobre o ilustre rianxeiro. Case como un diario da vida cotidiá de Castelao, cos fitos da súa cronoloxía personal e pública xunto á actualidade da época, constituyen realmente esta obra de Seixas dedicada á vida e obra de Castelao. É unha investigación recollida con todos os datos posibles sobre o periplo vital de Castelao e realmente o autor pon sobre o papel a súa paixón pola búsqueda dos significados máis difíciles a veces de buscar sobre os aspectos ignorados e esquecidos desta figura tan brillante. Realmente, Núñez Seixas non solamente fixo con esta obra unha tesis de doutoramento, que o é, senón que realmente é un traballo de investigación como poucos se poden ofrecer no panorama académico e investigador español. Núñez Seixas é investigador do grupo Nomes e Voces da Universidade de Santiago de Compostela, autor dunha dúcia de libros de investigación e ensaio, é un conversador infatigable e realmente unha persona ca que poderíamos falar de moitísimas cousas, non solamente de historia, de cultura e de política. É realmente unha persona sabia e un bo amigo e o que lle queremos agradecer a súa presencia hoxe no Ateneo de Santiago, que non quere pasar por alto estes 75 aniversarios do pasamento e esta conmemoración do ano Castelao. Tamén decir que Núñez Seixas é o presidente da Fundación Castelao.
nada menos. Eu creo que non hai persona máis idónea para asumir esa responsabilidade histórica e cultural. Esa fundación se creou hai agora 40 anos, coincidindo con ese, podíamos decir entre aspas, lamentable retorno de Castelao á súa terra, non? Eso deu lugar a que unha serie de personalidades da política, prácticamente de todas as tendencias, e da cultura, crearan esa asociación, esa fundación tan necesaria para manter a figura de Castelao. Moitas gracias a Miguel Anxo por estar aquí. Moitas grazas. De todo o que dixeches en algo parézome, en outras non. Despois xa che direi por qué. Gracias por virdes, gracias por estardes aquí facéndolle esta homenaxe a esa figura simbólica de Galicia, onde xa celebrastes antes un encontro con Maiz e con Villares, dúas figuras brillantes da Escola Compostelá, da Universidade, que abordaron xa un tema que domina moi ben e que estivo moi ben traído, polo cal volvo a felicitar ao Ateneo por todas as actividades que fai, as moitas das cales non podo acudir, pero que estou formalmente ben informado como socio que son desta institución. Non tiña doado falar de Castelao, porque cando me propuxeron por teléfono tens que falar de Castelao, digo, sí, podemos falar, pero en que o acouto, que tema podo coller, que se pode dicir diferente del, porque xa pasaron dúas persoas que enfocaron un tema moi interesante. Entón, pensei en argallar algo que é unha mistura entre a verdade e a realidade, entre a escrita e o debuxo, entre o debuxo e a escrita. Porque creo que é algo que está aí moi interrelacionado e que pode dar xogo para amosarvos o pouco que eu descubrín ou para compartir con vos algunhas ideas que eu saquei durante anos. Como vostedes ben saben, as primeiras testemunhas da presencia do home no Finisterrae de Galicia foron furtadas, foron roubadas polo tempo. O tempo é un gran devorador, é un constructor, como decía Margarita Yourcenar, é un gran pintor, como decía Goya, pero é un gran destructor. Non conservamos nada desas primeiras testemunhas, desas pegadas. A testemunha máis antiga que conservamos é de hai 35.000 anos. Teño un compañeiro na Coruña que di, Miguel Anxo, non empeces no Neolítico. Non, empezo antes. Hai 35.000 anos na cova de Eirós, en Tría Castela, probablemente fora había unhas persoas, uns homes e unhas mulleres, uns meniños, que estaban ali con uns collos, dándolle uns golpes estratégicos a unhas pedras para que saíran unhas lascas, para que saíran uns utensilios, uns trebellos que se puderan usar. Eses homes de ciencia, eses homes, esas mulleres, eran expertas. Levaban anos ensaiando, ensaio e error, para facer deses collos unha ferramenta útil. Daí ven a palabra utillaxe. Mais tarde chamaránse ferramentas porque se facían de ferro, pero facíanse en pedra. Moi ben traballadas. E mentres outros ou outras, en vez de estar axudando os que estaban sacando lascas neses croios, nesas pedriñas, estaban dentro da cova collendo un pouco de graxa animal, un pouco de carbón, xogando cos dedos, os meniños tamén andarían xogando con esa paleta natural, e facendo unhas pintadas dentro da cova. Uns grafitis. Facendo unha pintada. Os de fora estaban facendo algo útil, importante para a tecnoloxía. E outros que estaban dentro da cova estaban facendo algo completamente inútil. Porque a arte non vale para nada. É inútil. O que define a arte é o carácter de inútil.
ten valor, terá o que queira, é bonito, ten estética, está ben, pero é inútil. A arte útil é a de fora e a inútil é a de dentro. Sen embargo, non podemos prescindir de ningunha das dúas. A arte, como os dixen antes, é completamente inútil, pero nese avanzar, como a arte se fai sobre formas, as formas son perfeccionables, pódense mellorar. O gran instrumento de construción das formas son as mans, o órgano organorum, o que axuda a traballar. Sempre hai uns máis habilidosos, alguén máis habilincioso que sabe traballar ou facer iso mellor cos outros, que ten máis experiencia, que ten máis talento, que traballa, que se esforza en conseguir eses mellores resultados. O caso é que a historia da arte é unha arte en evolución, é unha arte de perfección, porque imos mellorando, imos cada vez facendo mellor, porque collemos o testemunho, dos anteriores e ímolo mellorando. De tal maneira que o único que vos podo decir desa arte inútil é que está feita para os demais, porque cando a arte existe, a linguaxe existe porque existe o outro. De alguna maneira é unha forma de comunicarse, non sei que, ou de dicir algo a través deses obxetos ou desas pintadas nas paredes. O caso é que nesa perfección da arte chega un momento en que hai unha grande habilidade. E así, nos tempos bíblicos que acabamos de pasar ahora a Semana Santa, en torno ao 1400, a figura xa de Aarón, cando vai acompañando a Moisés ao monte Sinaí, mentre Sinaí sube ao monte, el ponse cuns compañeiros que están ali das tribos de Israel a facer unha figuriña, un cuxo, un becerro, un xato de ouro. Moi ben feitiño. De tal maneira que cando baixou Moisés, enfadouse, anoxouse e mandou destruir esa figura. Porque esa figura podía levar á iconolatría, podía levar á idolatría. Pero había xa a idea de que esa figura podía representar a un deus e era algo perigoso. A arte pode ser perigosa. De tal maneira que en torno ao ano 550 Esopo ten unhas fábulas que están traducidas ao galego en Lai o Vento, onde nos conta a aventura dun león que vai acompañando a un home, e os dous van discutindo porque teñen que enfrontarse, e o home, que é moi falangueiro, é moi habilidoso, que ten boa labia, vai dicindo ao león: é unha pena que nos enfrontemos, porque os homes sempre lle gañamos os leóns. Sempre os derrotamos, sempre vos desfixemos. Cada vez que nos enfrentamos con vos facemos unha estragueira. Isto non ten sentido que nos enfrontemos. E de paso que iban falando, era un ambiente grego, e iban desfilando polas paredes dun templo onde había unha serie de relevos onde se vía os homes neses relevos en pedra, collendo os leóns e abríndolle as fauces, outros espetándolle espadas e puñais, outros cravándolle fechas, e sempre se vía os leóns totalmente desfeitos, sangrados, destruídos, de tal maneira que dixolle: mira, león, xa non fai falta que sigamos falando máis. Mira, a arte xa demostra que os homes sempre lle vencimos aos leóns. E o león dille: sí, pero é que os leóns non sabemos facer esculturas. A arte minte, a arte pode mentir. A arte pode facer propaganda. De feito, o poder sabio. Platón sabio. Por iso, en torno ao 350, di que hai certas artes que non se deben de representar ou practicar, porque esas artes poden enfeblecer os mozos, son as artes de imitación, dá lugar á falsidade, cal é original, se a idea xa está na nosa cabeza e é importante esa idea pura, para que ímos facer esa copia da realidade? Se hai unha cousa xa máis auténtica, para que ímos facer unha copia que está da idea que está na nosa cabeza? Entón xa hai unha condena tamén por parte de certas persoas, de certos intelectuais, das representacións. De tal maneira que en certas culturas hai o que se chama aniconismo. Chegaremos a Castelao, tranquilos. O aniconismo, como ben coñecen, é a prohibición de imaxes que se dá no xudaísmo e que se dá tamén no Islán. Vostedes, cando vayan á Alhambra ou calquer monumento islámico ou dos xudeus, ven que non hai representación. Hai moita decoración, hai moitas palabriñas escritas, moita linguaxe sufí, e esa maravillosa decoración, pero non hai santos, non se pode representar a Mahoma, non hai
os santos da Igrexa que eles comparte con nós, non hai un Moisés, non hai un Noé, está prohibido, non se pode copiar a Deus. Deus xa fixo a realidade e ti non podes facer unha copia, non podes ser un creador. De tal maneira que a Igrexa discutiu en algúns concilios se era bo representar ou non, tendo en conta que lle paixara a Moisés con Aarón, se tiña sentido seguir representando ou non. De tal maneira que no segundo concilio de Nicea, no 778, apostaron por decir que a arte tamén se podía usar, que era unha forma de pedagogía, e que se podía usar. Ese concilio que autorizou a representación da arte xustifica case toda a arte do Occidente, e toda a arte compostelá, e toda a arte galega. Porque nós, desde o 456, que é a conversión do reino suevo ao cristianismo, somos fillos da Igrexa. Somos fillos da Igrexa hasta 1835, en que a desamortización que vai ter lugar vai obrigar a eses imaxineiros, a todos eses santeiros, toda esa xente que traballaba pos mosteiros, pos cabidos, para as catedrais, para esas entidades, esa nobreza eclesiástica, que era que tiña eses recursos a través dos foros, desa apropiación da terra, pois é o que podía fazer esas maravillas que son o que temos da arte galega en todos os campos. De tal maneira que a partir de 1835 os artistas teñen que empezar a buscar novos clientes, teñen que facer retratos, teñen que buscar algo, entón son figuras como Ramón Gil, ou Genaro Pérez Villamil, ou Dionisio Fierros, que hai pouco presentouse un libro del, é dicir, xa empeza a haber unha arte galega, contemporánea daquel tempo, onde xa hai que empezar a buscar outras imaxes porque a Igrexa xa non tiña os inmensos recursos que tiña daquela. Entón, cando nace Castelao, que nace en 1886 en Rianxo, desenvólvese nun porto pesqueiro que xa estaba en decadencia, antigamente dependía do Arcebispado de Santiago, e nese lugar o único que ve a Igrexa de Santa Columba, as imaxes barrocas da arte daquel momento, unhas góticas onde hai un arcanxo San Miguel pesando unhas ánimas gótica, uns anxelotes. Toda a cultura del era a cultura religiosa que viña ali, non só é a cultura religiosa, sino que os cantos, a música, a doutrina, todo era da Igrexa, e el foi educado e instruído nese dogma da Iglesia, de tal maneira que, ademais, a súa familia era moi religiosa, el era axudante na Igrexa, de tal maneira que viviu ese ambiente religioso e coñecía esa Igrexa. Ele é autodidacta no dibuixo, ele empeza a dibuixar como todos os meniños e facía pintadas pola casa, o seu avó era carpinteiro, tiña un baixo, ali facía as pintadiñas porque eran artesáns, era unha familia artesana, mentre que o pai, que era de familia de veleiros, xa marchou á emigración, tan pronto naceu un neniño, aos 3 meses, porque, como di o refrán, que non ten ves, ten pés. Entón, foi ao porto de Vilagarcía e acabou indo para a Pampa, onde estará uns cuantos anos. Despois, unha vez que está lá na Pampa, o pai reclama ao fillo, en 1896, cando ten 10 anos, e leva para aquele inmenso deserto onde o rapaz descubre que o mundo é de outra maneira, que é inmenso, bota de menos o mar, bota de menos as sardiñas, bota de menos a Igrexa, bota de menos a seus parentes. Ele está ali nunha terra de gauchos, de machistas, de homes violentos, de cabalos, de facas, ese mundo que o vai marcar e sobre todo vai ser moi nostálxico da súa terra. Entón, ali xa fai os seus primeiros dibuixos, fai uns dibuixiños nun mostrador, el na época de 1898, con a guerra contra os ingleses, el é un apaixoado defensor de España, pinta barcos armadas para que derroten os americanos, e vexe xa triunfador de tal maneira que hai un inglés que o vai visitar e que se vai burlar dele e está todo ilusionado porque España vai inventar un submarino, ese submarino secreto vai conseguir que destruyan os ingleses, pero ao final non chega o submarino, o inglés decide burlarse do rapaz, díxome, perdestes, e el pola noite proclama o seu asasinato, que é un conto que falaremos despois do ano 9, que escribe en Santiago, onde el pola noite planifica o asasinato, colle un puñal
e vai non esperar, e cando está esperando quedase dormido, e gracias a que se quedou dormido o inglés salvou a vida. Pois en 1898 xa ele empeza a facer esa primeira mostra no almacén do pai, que teña un almacén de produtos para vender aos gauchos, onde compraba lá, onde vendía esas cosas necesarias para poder traballar. De tal maneira que cando volvo aquí ven moi atrasado nos estudos, ali só aprendeu a tocar a bandurra, a tocar a guitarra, a montar a cabalo e a vestir de gaucho. E a regalar todas as cosas que tiña o pai na tenda. Viña unha persona, non tiña diñeiro, e dice, toma, leva, isto xa mo pagarás. E iba así de tal maneira que o pai xa o quitou da tenda porque era un negociante moi caritativo e moi bondadoso, e iso que se comenta dele. Entón, cando chega a Santiago en xuño de 1900, ten que facer o curso acelerado na escola, no instituto. Santiago tiña un instituto, había un instituto por provincia, había 5 institutos en todo Galicia, e era xa un privilexio poder acceder a un instituto. Non había máis de 1000 matriculados en Galicia naquel momento. As mulleres xa eran inexistentes, pero digamos que as persoas que tiñan posibles daban a oportunidade de estudiar no instituto porque xa tiñan unha formación maior, e ele, o pai, como fixera diñeiro na Pampa, sobre todo coa venta das películas das ovellas, alá das ovellas, porque hai unha gran explosión de ovellas e ao mesmo tempo un tren que chegaba aí a Blanca e permitía a explotación, el colle un bon momento e faise con cartos. Entón chega aquí e ponse a estudiar o bacharelato, de tal maneira que unha vez que acaba o bacharelato non só iso, senón que pode optar a carreira de medicina. Desde 1903 hasta 1909 vai estudiar en Santiago a carreira de medicina. O importante é que aquí, como vos dixen antes, empeza a dibuixar, aí no Café do Toural, no Café Colón, dibuxa nas mesas de mármore que estaban na cafetería, facía pintadillas, e a xente pasaba por ali a mirar os dibuxos que estaban na mesa, porque o camareiro non as borraba, e puxolle de título El Barbero. El Barbero é onde habían as novidades de Santiago, e ele xa era coñecido como artista. Entón, como artista, alguén dille, oi, pois por que non publicas, por que non faz algo, publica nos escaparates de Santiago, fai un cadro moi grande que se chama en 1908 a procesión do patronato, e ao mesmo tempo que publica en Galicia Moza, empeza a publicar caricaturas cómicas nunha revista que sale en Vigo que se chama Vida Gallega, que sale en xaneiro de 1909. Fai pintura cómica, daquel despois renegará. Pero, a partir de 1900, el vai para Madrid, porque el quera facer a carreira de medicina completa, quere facer un doutoramento en obstetricia, e vai para Madrid porque tamén lle gustaba moito, el quería ser artista. Entón, cando chega a Madrid, encontrase cun feixe de galegos. Os galegos eran moi abundantes en Madrid. Despois dos asturianos, a comunidade galega máis abundante en Madrid eran os galegos. E había de todo, desde ministros a barrendeiros. Todos ocupaban a escala en Madrid, pousadeiros, ali estaba Pardo Bazán, ali estaba Alfredo Vicente, ali estaba Montero Ríos, ali estaba Riestra, ali estaban González Besada, ali estaban os deputados. Había un feixe de galegos en Madrid renegando de Galicia. Entón, cando está en Madrid, aproveita para colocar os seus dibuxos na ilustracións, facer ilustracións para el cuento semanal, e ten éxito, pero chega un momento en que decide que non quere seguir ali e decide en 1910 volver a Galicia e apostar por Galicia. Non quere quedarse como os outros que se quedan en Madrid, porque se todos van para Madrid, pois quen defendía Galicia. Entón, el fai esa primeira aposta e decide vir para Galicia e axuda ao pai, que estaba nunha guerra de bandos, nunha guerra electoral manipulada, como eran todas as eleccións daquela, e aposta polo pai que fora alcalde de Rianxo, un tempo o avó del xa fora alcalde de Rianxo, Castelao Vidal, fora alcalde, e o seu pai, que volvera como home de prestixio da Argentina, foi alcalde. Entón, nesa loita de bandos, el fai un período que se chama El Barbero Municipal. Empeza a usar caricaturas, pero xa cunha finalidade útil, cunha funcionalidade política. Son caricaturas donde se mete co bando conservador, cos Gasset,
que eran os donos do distrito de Padrón, que tiñan a Diputación da Coruña, e onde estaba Viturro, que era o secretario da Diputación. Ele entra nesa guerra, nunca consiguen gañar ningunhas eleccións, porque todas eran manipuladas, eran intervidas, pero ele aí xa pon o seu enxeño, os seus dibuxiños, ao servicio dunha causa pública, de tal maneira que ele sabe que a arte, que pode ser cómica nos dibuxos de vida gallega, pode ser útil políticamente. Ao mesmo tempo, é tamén un teórico da arte. Lee porque ele quere ser pintor, está exercendo de médico, non cobra nada, hai 3 médicos en Rianxo, a xente que atende mesmo lle presta diñeiro para que compren as medicinas, exerce a caridade, colle os pobres e meteos na súa casa, unha especie de Leiras Pulpeiro como o de Mondoñedo, que tiña unha filantropía, un amor excesivo polos demais e que era unha ruína económica para el. Pero, como facía algúns dibuxiños que lle publicaban nas revistas de Madrid e en outros lados, pois foi sobrevivindo. Entón, nese momento, el, en 1911, dá unha conferencia en xaneiro en Vigo que se chama Algo acerca da caricatura. El o que ven a demostrar aí é algo que xa ven unha tradición moi anterior, que é a teoría romántica, que xa ven dun árabe que se chama Ibn Arabi, probablemente este anterior, que di, Dios duerme en la piedra y despierta en el hombre. Girard de Nerval, moito máis tarde, volve a dicir, y un espíritu puro crece bajo la corteza de las piedras. A idea é que a realidade que vemos, segundo Castelao e segundo estes románticos, é que a realidade é como se fose unha noz, como se fose un ourizo, como se fose unha abelá, como se fose unha amêndoa. Digamos que ten unha apariencia exterior, pero dentro dese ourizo da castaña, dentro desa abelá, hai unha realidade que hai que quitar, unha imaxe interior que é auténtica. El ten un dibuixo que fará máis tarde que dice a veces a caricatura non é tan cruel como un retrato. Entón hai que captar ese interior que está na realidade, nas persoas, e el milita na teoría esa teoría idealista. Él di nun texto que vos reproduzo: en nuestro tiempo el arte, para serlo, ha de ser serio, y penetrando en el mundo interior tratará de modificar nuestros sentimientos en el sentido del bien. Así será útil. Hai que buscar esa verdade oculta, eso que está no interior das persoas. El practica unha teoría platónica que di que é inseparable o ben da beleza e da verdade. Xa lles dixen antes que a arte pode mentir, pero el cree nesa conxunción desa práctica desa teoría. É unha teoría, como ten demostrado Marcial Gondar, moi parecida á teoría da verdade práctica dos galegos. Os galegos son prácticos, os galegos non fan paisaxismo, fan horta. Os galegos van buscar algo que sexa útil na beleza, de tal maneira que hai un refrán que a mí me gusta moito, que demostra a verdade práctica labrega, que di: bonito que non é bo, nin bonito nin bo. Hai que buscar algo que sea. E Castelao un pouquiño cree que a arte ten que ir nesa liña. Por iso, pero inda que faga unhas propostas, unha vez que faz unhas propostas, poden ser pro ben ou poden ser pro mal. Porque toda arte ten unha ética, ten unha estética, pero ten unha ética na súa mensaxe, porque é unha mensaxe que mandas para outro. Xa lles falei antes da arte útil e da arte inútil, non me estendo. En 1911, ele empeza a facer unha serie de dibuixos onde conxuga o texto e a imaxe. Son eses pés que se lle poñen as figuriñas, as figuras que el fai para o barbero municipal políticas, os dibuixos son del, pero os pés non son del. Por iso son non os citei antes, pero ahora empeza a conxugar e a facer os dibuixos e ao mesmo tempo elaborar uns pés para esas figuras. Xa saben o dito de que o problema das caricaturas é que pensan cos pés. Pois ele elabora eses pés. Entón, ao mesmo tempo, é consciente de que é pintor, quere pintar, quere ser un artista, quere ser un bo paisaxista, gustanlle os modelos xaponeses, tería láminas, libros de arte, e
Ainda que é consciente de que a arte da pintura é unha cousa elaborada, moi elitista, moi minoritaria, sigue pintando, pero ao mesmo tempo cree que hai que facer algo novo e decide apostar polo dibuixo. De tal maneira que, fronte a unha arte de élite minoritaria que vai a vela nunha galería, nunhas salas de arte ou nun museo, eu vou facer algo que chegue máis a xente. Entón, di, cal é a maneira onde eu podo expoñer todos os días e que a xente me vexa case pagando pouco de balde. Entón opta polo xornal. É consciente de que o xornalismo vai tendo presencia, de que o xornalismo é unha forma de achegarse a xente, de que un compra pero tamén o pode ver na barbería, que un compra pero tamén o pode ver en outro lugar, a xente, unha vez que mira ese periódico, pode pasar a mans de outro, de tal maneira que esa arte que é tan efémera, a veces é trascendental antes de que veña alguén e emburulle un peixe con ese xornal ou outra cousa. Entón, ele é consciente, entón, empeza a colaborar, a facer dibuixos para que cheguen a xente. En 1914, el fai xa para a emigración, para Buenos Aires, onde tiña un compañero que se chamaba Pesqueira, uns dibuxiños para La Voz de Galicia de Buenos Aires que se chamaban Cosas de Galicia, onde xa empeza a facer promoción de personaxes galegos, pero xa empeza a facer dibuixos que obrigan a pensar, uns dibuixos que teñen uns pés que máis ou menos casi todos van a ir acabando o que se chama o álbum Nós, de tal maneira que aí xa nace un Castelao máis concienciado que usa o galego e usa ao mesmo tempo o galego e o dibuixo como unha ferramenta, como unha arma política para que a xente pense e tome conciencia e que lle vai dar moitísimo eso. É premiado con todo en 1915 en Madrid, manda unha acuarela, en aquel xa aposta pola liña do dibuixo, pero venlle unha crise de cegueira, tiña unha tuberculose, probablemente tomando unha cunca de leite, venlle unha tuberculose, que lle creou unha corioretinite, de tal maneira que os seus ollos, de cando en vez entoldábanse todos, vía todo moi escuro, como se tuvese os ollos cheos de feluxe, e había que inxectarlle unhas inxeccións dentro para que con un pouco de sal o sal quitase ese líquido, renovase de tal maneira que desde 1914 Castelao cada vez ve peor e non vai recuperando a vista. Pero a pouca vista que ten, pois vai non usar. Empeza a elaborar, como os dixen antes, o dibuixo humorístico para o álbum Nós, non? O dito que lle dicía antes ten un dibuxiño que di a paisaxe non se come, meu vello. Dille a alguén que fa da estética da paisaxe, pero é importante que hai que comer. Bonito que non é bo, nin bonito, nin bo. Publica algo acerca da caricatura, colabora en un periódico como é A Nosa Terra, faise profesor no Instituto de Pontevedra, porque, el, a raíz desa crise de cegueira que ten, opta por presentarse en unhas oposicións porque era a única maneira que tiña, porque xa estaba casado e tiña un meniño, de que si quedaba completamente cego, como non podía exercer a medicina e como non podía ser pintor, pois era unha maneira de ter garantizado algunha paga ou algunha axuda se quedaba completamente inútil. Entón, opta a presentarse en unhas oposicións, chega ao corpo máis baixo de estadística, preséntase no 15, gaña as oposicións e ao mesmo tempo sale á praza para que se pode concursar e acaban indo en 1916 para Pontevedra, onde estará hasta 1936. Ten en 1919, xa en Pontevedra, un dibuxiño, unha acuarela, que é unha figura que ten un texto, está no Museo de Pontevedra, que di: con esa careta pódese conquerir o crédito de Deus. Quere dicir que moitas veces as imaxes que temos, se pos unha careta ou pos algo, pode axudar a desfigurar ou transformar, ou ese hábito pode converterte en santo, ou eses hábitos poden converterte en santo. Xa hai un xogo aí coas caretas, que ímos ver moito máis tarde, nos vellos non deben namorarse, e xa hai ese xogo, como os dixen, que a arte pode ser amigo. De todas maneiras, el ten 7 relatos, que é o que eu quería comentar,
onde fai unhas propostas, uns 7 relatos moi ben escritos, ilustrados, cos seus dibuxiños, onde xoga con eso de que desde ese arte pode dicir a verdade ou non nadie. O primeiro deles, que se publica o 25 de xullo do 19, é Peito de Lobo. O texto escribe no ano 18, é un microrelato. Ele é o creador do microrelato galego. Ele é o autor dos nosos tweets na literatura. Fai nese momento unha pintura primitivista, pero importante é ese Peito de Lobo. Aquí, non yo lo vou ler, vou sintetizar, máis ou menos ele está en Rianxo, son as festas de Entroido, hai un personaxe que se chama Tito An, e decide facer uns personaxes para que saian os cabezudos nas festas, e entre eses personaxes decide caracterizar a Tito An, porque Tito An cabezudo, ten unha borreca no nariz, entón era unha persona así expresiva. El decide facer ese cabezón ou esa figura para pasear. Non a fai perfectamente ben, porque ainda o trata de mellorar un pouco. Entón, cando sale por ali, Tito An ve e di, temos que falar. El xa vai todo asustado pensando que se ve o Tito An vese ofendido e máis ou menos dille, non, fai máis parecido a min, que sea máis detallado, porque realmente ese non son eu, tes que mo facer ben. Entón, de tal maneira que Castelao fai un dibuixo, unha máscara que imita perfectamente a Tito An. Tito An síntese orgulloso, pasea co personaxe e cando ven unha figura por ali de fora, pois enseña e dice, mire, este que está aquí son eu. É dicir, hai unha identificación entre esa arte que pode imitar, que pode facer a perfección esa figura de Tito An. Volve a insistir en que a arte para el ten que ser algo diferente de copiar. Ten unha conferencia que se chama no ano 19, que se chama Arte Galeguista, e di que el non quere imitar. Reproduzo yo o texto. Se a arte non fose máis que a copia da natureza obxectiva e a min me desen a escoller entre un lenzo imitando unha sandía e unha sandía verdadeira, eu collería a sandía, a non ser que vendéndolle o lenzo a calquera rico poidese mercar moitas sandías, pois daquela collería o lenzo. Non se pode imitar. E engade máis adiante. En min perdeuse un pintor e non o sinto a bo fe, pois gozo moito máis tendo de min as obras que non hei de facer do que gozaría facendo obras que non levase dentro. É a teoría da emoción, a teoría de que o artista ten que contar eso que sinte, esa paixón xa herdada do mundo romántico, de que o artista ten que ser como un revelador desa verdade que queda ali. Porque temos tres teorías naquel momento da arte. A primeira é a máxico-médica. É esa que todo o mundo coñece cando vayan por calquer santuario galego e vexan os esvotos. Pa que se deixa unha man? Pa que se deixa unha perna? Pa que se deixa unha cabeza? Que pinta eso ali? Supónse que esa arte, esa figura que te representa, esa imaxe que deixas ali, vai ser interferida ou vai ser intervida pola divindade, ese brazo que che doe ou esa orella que deixas ali, e ese esvoto pode intervir. Entón, hai algunha xente que cree que a arte ten un poder máxico. O problema de as nenas, as nais, cando lle cantan as cancións de ver dos nenos, durmen porque as cancións son así ou porque están aburridos, ou hai unha relación máxica entre esa nana que lle cantas, entre ese canzo de verte e o neno. Hai quen busca relación e hai quen non lle busca relación. Pero digamos que hai como un carácter ritual que se cree que eso pode intervir. E pois hai a tradicional, que é a do todo o Occidente, que a arte é imitación. A arte sempre supera, canto máis exacta sexa, mellor imite a realidade, por eso foi perfeccionándose, por eso toda a arte é unha historia da perfección e da mellora. Recorden a frase de Hamlet de Shakespeare que dicía poñer un espello ante a natureza. É dicir, o artista o que ten é que traducir eso. Pero hai unha teoría terceira que é a concepción dramática da expresión artística, que é o que lles dixen antes, que o artista ten que ser como unha especie de posuidor, como un Beethoven, por decirlo así, que sinte esa forza interior e é capaz de transmitir eso. Pero ten que ser feito con sentimento, ten que ser non pode ser, se non se fai con sentimento, el considera que é unha fraude, e esa teoría que dominaba ata que en 1866
Solá no escribirá aquela frase de o que busco nunha pintura é un home e non un cadro. Hai unha aposta por cambiar o mundo da percepción polo mundo da concepción. O importante é o que vexa o artista. O importante, que na teoría, ainda que seguimos agora, o que faga o artista é o que conta, non que represente, que se ten emocións ou non ten emocións, ou se é algo en máis sentido ou menos sentido, non. Todo o que se expón nun museo de arte contemporáneo é arte contemporáneo. Todo o que non se expón nun museo de arte contemporáneo non é arte contemporáneo. Todo santo, todo pau que se pon dentro dunha iglesia é un santo e calquer pau que se poña fora da iglesia é un banco. Uns nacen para santos e outros nacen para pés de bancos. De tal maneira que hai xa unha especie de consagración de que certas figuras, según o contexto, poden ter máis ou menos trascendencia. En 1920 expón o álbum Nós, no primer relato, esa maravilla que se chama Un ollo de vidro, el di que máis que o progreso que busca é a perfección. En 1920 xa conxuga a pintura, o dibuixo, perdón, a imaxe co texto. É o que se chama, el chama despois cousa, que é un subxénero. É o que se chama, que publica no número 2 de Nós, que era A tola do monte, éralle unha rapaza bonita. En 1921 viaxa por Europa, polos distintos museos de París, Gante, Bruxas, Colonia, Berlín e Múnich, toman apuntamentos, aí sale a idea de elaborar unha obra de arte, unha obra de teatro, das máscaras, e ao mesmo tempo, como os dixen antes, descubre neses museos que hai moitas persoas vendo a obra de Van Gogh, de Gauguin, que a arte xa é valorar o que percibe o artista, non o que vexa o público. Esa defensa dese artista como se fose unha especie de lámpada que todo o que emita ou todo o que produza pois é o importante. É un cambio, como os dixen antes, do perceptivo do que vemos ao conceptual. En 1922 xa empezan as propostas das artes e fai un contiño que conxuga outra vez, como lles dixen antes, nas artes, porque empezou a facer os decorados para algunhas obras de teatro que fai en Pontevedra, e en este ano, de 1922, publica O retrato. É o segundo texto que lles quería comentar. O retrato é que ele está en Pontevedra. Ele abandonara en 1916 a medicina, exerceunos en 1918 arriscándose indo a Rianxo para axudar aos seus veciños na febre do 18. E este conto do retrato é un señor que se chama Melchor, que un domingo pola noite vai ali a Pontevedra, peta na súa casa na Rúa da Oliva, no fogar onde vivía da Lugueiro, e dille, veña rápido que me ten que axudar. Entón, el bota man do estoxo de médico, dixe, non traia o estoxo de médico, colla os lápices e un caderno ou algo así. Entón, el vai para lá e chega a casa, encontrase unha casa pobre, onde está un rapaz deitado no leito, feble, esmaciado, demacrado, agónico, nas mans da morte, case extinguíndose. Entón, dille, que quere que lle faga iso? Fágalle un retrato. Entón, Castelao ponse a facerlle un dibuixo e falle un dibuixo do rapaz que ve ali. Enfermo, demacrado, de mal aspecto, enséñalle o dibuixo. E di, aquí ten o seu fillo. E dixe, non, este non é o meu fillo. Entón, Castelao volve a facer o dibuixo, refaino, e ainda volve a cargar máis as tintas no que ve diante dos ollos. Volve a enseñar e di Melchor, ese non é o meu fillo. Castelao é consciente de que non quere ver eso, empeza a dibuixar un neno precioso, moi lindo, velido, cheo de saúde, fermoso. Entón, enseña o dibuixo. A ver se encontro aquí, 229.
Entregueulle o debuxo e saín fuxindo. E no intre de poñelo o pé na rúa sentín que choraban dentro da casa. A morte viñera. Morre o rapaz. Agora Melchor consólase ollando a miña obra, que está pendurada en riba da cómoda e sempre di coa mellor fe do mundo. Tive moitos fillos, pero o máis bonito de todos foi o que me morreu. Velaí está o retrato que non minte. En 1924 ingresa no Seminario de Estudos Galegos e nace ese Castelao que se dedica a facer etnografía, a pintar cruces de pedra, a debuxalas, ese labor de catalogación que fai a empresa que se chama o Seminario de Estudos Galegos, e onde el colabora con ese proxecto desde o ano 24 que se chama Os Cruces. En 1926 nace esa maravilla de contos que son esas cousas que ya acabo de ler agora unha delas, que é eses testiños breves ilustrados por Castelao, onde non se sabe que é máis interesante se o dibuixo ou a ilustración, onde conxuga as dúas artes. Por iso é o motivo desta conferencia. Nese mesmo tempo, en 1926, o 19 de outubro, sale outro relato que se chama O pai de Migueliño. Resumo yo. O Migueliño, como Castelao, cando era meniño, tiña un retrato do pai que estaba emigrado na parede. Unha fotografía, supoñemos. Entonces, de vez en cando vía o seu pai, porque mandaralle un retrato da América onde estaría ben fardado, onde estaría moi ben aquelado para que tuvera unha boa prestancia, e o rapaz vai mirando sempre o dibuixo, entón de repente din que vai vir o pai, el ponse xa todo emocionado, sabe que ten que ir ao desembarco, cando chega ao porto, volve a mirar o dibuxiño antes de ir para acordarse ben de como era o pai, e cando chega o pai, empeza a ver unha serie de persoaxes que salen do barco, guapos, elegantes, ben vestidos, vai correndo a eles para abrazarse, e non é o pai. Ve outro que xa tamén está moi ben vestidiño, moi elegante, ese pode ser o pai. Vai ao pai e tampouco. Chega un momento en que xa, despois de ver a tanto, xa está desesperado, ve que ao final baixa un home, todo deteriorado, enfermo e estragado, e volve e ve e di, ese sí que é o pai de Migueliño, que é o conto de Castelao. É dicir, o retrato, outra vez, non volve coincidir coa realidade que tiña ou coa manipulación que se fixera desde a Argentina. O mesmo pasa co conto da Condesiña, que é unha muller que todo o mundo di que é unha muller que morreu de amores, que probablemente tiña uns amores sublimes cunha persoa e tal, e ao final veñen uns científicos, abren o sartego e miran e descubren que ao final ten na barriga unhas carabuñas de cereixa, e ao final o que morreu a rapaciña era dunha enchenta de cereixas. Non era nin un amor romántico, nin todo o que a xente se imaginaba, e el Castelao, con ironía, di, hai científicos que non saben calar. É dicir, a historia da lenda romántica foi perdida. Ese é outro xogo que volvemos a ver como a lenda mite. O mesmo retrato do outro conto que publica en 1927 é o señor Antón, donde un señor Antón, a ver se lle un conto aquí tamén, un 8-9. Traballa nunha taberna e a xente di, señor Antón, fágame un retrato, e el dixe, pois ven por aquí. O señor Antón, tan pronto chegaba un meniño, dixe, o señor Antón guinda unha ollada en riba da nena. Aquí non lle poden enseñar, aquí teño que aprender a dominar o PowerPoint, esas cousas virtuais que eu son de lápiz e papel. Aquí teñen o señor Antón e a meniña. Un exemplo para que vexan de como conxugar dúas cousas. O señor Antón guinda unha ollada en riba da nena, dispois pousalle unha man na cabeza e bambéalla para examinarlle ben o cariz e de seguida arrédase unha migalla para medila ben cos ollos chiscos. A todo isto está nunha taberna bebendo, De remate apreisa o queixo coa man e respóndelle a muller, o sábado que ven podes vir polo retrato. Así facía retratos o señor Antón, cando non había fotógrafos, e dis que todos lle saían moi ben. A arte pode mentir. En 29 fai a viaxe a Bretaña, onde, como estaba estudiando as cruces no 24, que interesa a repercusión que teñen os cruceiros alá, e en 1930 publica unha conferencia que é o galeguismo na arte, onde el defende, como médico, unha concepción dinamicista, onde cree que hai que xogar entre a forza simpática e a forza frénica. É dicir, hai que buscar un equilibrio entre esas dúas
partes na creación, tanto artística como na creación literaria como na vida política. De 1931 calculo eu que a fonte da Ferrería. Na Praza da Ferreiría van descubrir que hai unha fonte ali diante de San Francisco onde el traballaba na oficina de estadística que antes non estaba. É unha fonte que existía, que fora feita por un portugués, había moitos anos, e alguén acordara desfacerse da fonte e guardala. Pero o caso é que Casto San Pedro, que era o erudito local de Pontevedra, que vai a botar a andar o Museo de Pontevedra, pois decide buscar esas pezas, a ver, para volver a reconstruir esa peza, esa fonte no medio da praza. E póñense a buscar as pezas. Unha aparece aquí, outra aparece por acolá, van tendo todas as pezas e ao final xa están todos contentos porque creen que teñen todos os elementos para reconstruir a peza, pero resulta que lle falta un cano central para o chafariz. Non saben como resolvelo e din, montámola, non a montamos, entón dixo, isto é fácil de saber, porque temos aí un veciño que leva 40 anos na praza que se chama Cousiño e falamos con Cousiño e Cousiño vainos a decir como era a peza. E Cousiño dixe, eu desde meniño ia ali a carrexar a auga, levaba os baldes, coñecía a igrexa, sei a peza de memoria, teño no meu machín, non hai ningún problema. E Cousiño, dando instruccións a Castelao, que era dibuixante, supoñemos, ou calquera outro da Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra, ponse a dibuixar como é a peza. A ver que teño aquí. 577. Prefiro que fale Castelao, porque fala mellor que a mí. Ao final, acaban facendo a fonte, se van á fonte, ainda poden ver que o cano central é máis recente que todos os anteriores, o sea, que se ve que a fonte foi reconstruída e que fixeron unha reconstrucción nesa parte central. Decorreron moitos anos, ficáis 30, e de súbito, sen buscala, apareceu a peza auténtica e verdadeira da fonte. Desilusión. A peza que fixera Cousiño non se parecía en nada a que apareceu. Compre dicir que Cousiño era un home verdadeiro, incapaz de falso testemoio. Desfrutaba en Pontevedra de creto e de sona pola súa natural nobreza. Cousiño non mintiu. As sabendas, nin cometeu aquela falsedade por ningún lucro. O gran artista conservaba da fonte un recordo xa desfigurado polo tempo e mantíñao sen querer como verdadeiro. O caso é que o seu testemoio, o testemoio de Cousiño era sincero e despois resultou falso. Imaginade a cantidade de pezas falsas con que se armou a historia de calquera país. E menos mal cando os artífices son tan honrados como Cousiño. El, en 1936, como demócrata, é un demócrata nacionalista solidario, federalista e republicano, opta por, dado o prestixio que tiña polos dibuxiños que ia publicando no Galicia, na nosa terra, e no Faro de Vigo, en el noroeste, todo eso, e a xente recortaba os dibuixos de Castelao, decían, son cousas da vida de Castelao. Castelao, nesa serie de dibuixos que fai, é o artista que máis figuras galegas representou, é o home que ten a galería de retratos do pobo galego máis grande, probablemente máis de 1.500 dibuixos, onde a xente se identificou con eses dibuixos porque eran moi elegantes, moi ben feitos, ao mesmo tempo doulles voz, doulles imaxe e doulles rostro. Son personaxes que falan moi ben, rapaces, meniños. Entón, Castelao conectou co pobo galego como Rosalía conectou co pobo galego de tal maneira que a xente recortaba eses dibuxiños, gardábaos, comentábaos, e mesmo decían, cando había algunha cousa que contradictoria, son cousas da vida de Castelao. É dicir, converteuse xa nunha expresión popular, unha comunión entre ele e o pobo. En 1933 empeza xa a campaña
pro Estatuto de Autonomía, e Castelao usa o cartel como publicidade. Sabe que a arte se pode usar, que é unha ferramenta moi útil, e vai usar os dibuixos que coñecedes do home coa vaca muxindo e aproveitándose do leite, que xa é unha iconografía que ele xa usara en 1910 en el Barbero Municipal, pero vemos como Castelao usa a publicidade tamén porque sabe que é unha ferramenta que pode axudar a que Galicia conquiste o Estatuto de Autonomía. Por desgracia, o poder das armas duns poucos intolerantes acabou coa democracia e co voto lexítimo do povo e as armas coa axuda alemana e primeiro italiana e depois alemana axudou que uns poucos derrotaran a democracia para a desgracia de todos nós. El vai a poñer a arte ao servicio da República, vai a colaborar coa República e vai estar en Valencia, Madrid, Valencia e depois Barcelona e vai facer uns álbums de guerra, son 3 álbums con 81 imaxes, onde fai unhas pezas magistrais moi ben elaboradas, sobre todo de milicianos, onde vai reclamando as democracias do mundo que traizoaran e que desafiuzaran a República, que non querían axudar a República a ver a injusticia que se estaban cometendo naquele momento. É como se fose un novo Goya que fai esas pezas, eses álbums que percorren o mundo, que son traducidos a distintas linguas, que viaxan nos selos de correos da República, son os dibuixos da derradeira lección do mestre, son os dibuixos que todos ben coñecen e que lle deron bastante repercusión, que mesmo foi traducido algún deles ao chinés en Cantón. Castelao era o home que defendía a legalidade republicana e a xusticia para a República. Pouco despois deso, esos dibuixos que ten vainos expoñer e vainos a levar a Moscova, expón eses dibuixos en Moscova, despois expónos en Nueva York, despois expónos na Habana, despois expónos en Montevideo e finalmente en Buenos Aires. É un Castelao que xa non vai dedicarse máis á actividade artística, é un Castelao moi cego, que fixo ese grande esforzo onde agora o seu objetivo principal é que gaña a República, conseguir recursos para a República, fai dibuixos cando visita Estados Unidos e percorre Estados Unidos e Cuba para que eses dibuixos vendidos e poxados sean o diñeiro que se recade ou os bens que se recaden sean retribuídos á República para que poidera continuar a guerra, porque o importante era conseguir nas guerras o importante é que teña sempre a munición, que te abastezan, non ter un fusil sin carga non vale para nada, o importante é conseguir cargamento para poder seguir disparando, pero nese caso a República non conseguiu nunca a axuda internacional suficiente e perdeuse. Entón, o que vai facer xa retirado no exilio é acabar a peza que ten os vellos onde debe enamorarse, onde volve conxugar a arte, as caretas, as escenas e os telóns, e vai a xugar con esas artes e ao mesmo tempo vai poñerlle máscaras aos personaxes. Por que? Porque se un personaxe xa poñía esa máscara, ele concebía un teatro popular onde unha persona, se non sabe facer de malo, poñe unha cara de malo, xa está o problema resolto. Se unha persona é moi fea, poñe unha cara de velida, e xa é velida. E unha persona é fermosa e poñe unha cara de feo, xa está o problema resolto. Entón, ele pensaba nun teatro popular onde, digo, se xa lle poño a máscara, xa non se teñen que esforzar en interpretar. Ao mesmo tempo, como ten problema de cegueira, só vai facer uns dibuxiños que se chaman Os meus compañeiros, e vai facer unha serie de acuarelas, faunalia, dibuxos de romerías, cousas xa nostálgicas de Galicia. Pero o gran Castelao, ese símbolo de Galicia, ese gran artista internacional, é o dos 3 álbums de guerra, e ao mesmo tempo tuvo que renunciar á actividade artística e á actividade literaria, porque pretendía que as Cortes da República recoñeceran o Estatuto de Autonomía que fora plebiscitado o 28 de xuño do 36, que conseguirá nas Cortes de México o 9 de novembro de 1945. Se temos un Estatuto de Autonomía, si se nos recoñece como comunidade histórica, é porque Castelao, entre a cegueira e a renuncia a artista e a pintor, deixou casi a súa vida para que ese estatuto se aprobara nas Cortes de México. Moitas gracias.
Déjeme pasar. Bueno, moitas grazas, A Miguel vos, Anxo, un éxito de público. pola túa intervención. Eu creo que hai motivo sobrado para un bo e amplio coloquio, así que as persoas que queiran intervir. Eu que quero felicitar o público. Unha vez Oscar Wilde foi a estrear unha obra de teatro e os amigos non confiaban moito nel e dixeron esperámoste na taberna. E cando estaban na taberna oían os berros e os aplausos do público, un estrépito. Estaban todos angustiados esperando que chegase Oscar Wilde para darlle o resultado da obra. Tan pronto chegou ali e dixo, que tal? Dixo, a obra foi un éxito, pero o público un fracaso. Eu quero dicir que vos sodes un éxito e eu son un fracaso. Bueno, pois, adiante con preguntas, con intervencións. Unha cousa moi concreta da relación Castelao-Orwell e do que teño lido paseando os dous polas rúas en plena guerra civil e a relación coa arte e dos dous e isto que probablemente tan pouco coñecido, se o poderías comentar un pouco. Xa non acordo ben, Orwell era a guerra civil é unha guerra internacional, porque a primeira guerra, a segunda guerra europea nace xa coa República, nace nesa guerra, non? E xa veñen as brigadas internacionales, inda que as democracias non apoian ao goberno, as persoas, tipo Orwell, burlaban, intentaban atravesar Europa para chegar a ser instruídos no cuartel de Albacete, onde eran instruídos brevemente para axudar a República. Esas brigadas internacionales é a etapa máis fermosa desa solidaridade das persoas, non dos países, con Galicia, ou perdón, con España, non? Coa República Española. Aí está Hemingway, aí está moitísima xente anónima que axudou a Brigada Lincoln, toda esa xente que axudou a República o que puideron, a pesar de que derrotaron. Esas figuras está Orwell. Orwell coincide con ele en Barcelona e hai un problema que Orwell descubre que dentro deles hai tensións, porque dentro da propia República uns marxistas están con un bando, outros están con outro. El coincide co Punch de maio do 37, creo recordar, onde hai unhas persecucións entre eles en dicir, en vez de axudar a guerra, andamos aquí en disputas e ao final imos perder todos. De feito, é así, non? Algúns intentaban facer esa especie de república social pendente, entón, dentro do PSOE había divisións entre as dúas faces. Entonces, el coincide con Orwell, eu creo que recordar nunha terraza, entón, lle di que en vez de dedicarse a botar eses discursos, creo que lle di Castelao, pero non estou seguro que é mellor que monte unha finca para elaborar patacas para que a xente poda comer. E tamén creo que lle insinúa algo así contra o Templo da Sagrada Familia, porque Castelao veu que a Igrexa apostou descaradamente e injustamente pola violencia, pola matanza, non hai ninguna intervención do Vaticano nin da Igrexa por parar a guerra. Don Castelao, que era un católico e crente, non tanto como Otero Pedrallo nin como Vicente Risco, pois renega un pouco desa actitude da Igrexa, por iso mesmo propón cambiar o escudo en abril do 37, quitar o cáliz e facer ese escudo que coñeces que é de denantes mortos que escravos. Entón, Castelao nese momento cree que hai que axudar a guerra e discute con Orwell, é o que creo ahora recordar. Pero remito á biografía, ao meu tom. Perdón se non puden satisfacerte. Mais preguntas? Moitas gracias pola súa intervención, que foi increíblemente bonita. Bueno, eu creo que foi moi poética e por iso é moi difícil facerte preguntas, É moi difícil. Bueno, eu intentaba facerte 3, pero agora vou facer 2 solo. E, ademais, cortiñas. E corresponden a 2 momentos que a mí me interesan moito e que creo que ti podes alumbralos ben. Un momento é cando el accede ao SEG, ao Seminario de Estudios Galegos, que me parece que é no ano 24, verdad? Ingresa no 24, propoño no novembro do 23. Exacto. E con a inauguración, bueno,
Me vas a falar diso. Sí. En ese momento, se faz favor. Sí. E outro momento que a mí me parece tamén impresionante e que non teño moi claro con que xente se movía é cando decide ingresar, bueno, ir ao lado da Zaña na fronte popular. Entonces, en ese momento, o que quería eu saber cal é bueno, Casares que por exemplo, ou algún outro máis, Si, por eso, a mí me parece que aí sufre moitísimo, non? Certo. Bueno, dime nos contas Imos por o que te partes. parece. Vale. Gracias. A ti, muller. Hai pouco celebramos o 23 a creación do Seminario de Estudos Galegos, que é un proxecto moi interesante que ainda non lle demos a trascendencia que ten. É unha empresa colectiva impresionante. Porque a universidade, desde que se creou, non lle debe, a Galicia a universidade non lle debe nada. Quitando o matemático Rodríguez, a Colmeiro Laforet e o autor do mapa de Galicia Fontán, todos os personaxes da universidade eran uns beneficiados que vivían no colexio de Fonseca de prebendas, buscando unha sinecura ou algún beneficio, apostando polo latín, estando contra as ideas francesas ou da modernidade. Era unha escola de ignorancia. Co mesmo problema na escola de medicina, por exemplo, de non facilitarlle cadáveres aos investigadores que viñan de fora, porque a Igrexa, como tiña a propiedade do hospital onde morrían os pobres, non lle cedía a esas persoas para investigar, é dicir, atraso, superstición e superstición. O Seminario de Estudos Galegos é consciente de que a universidade podía ser outra cousa, pero non o era. E teñen a sorte de que ven un señor moi novo, algo feocho, moi falangueiro. O seu pai era secretario da Academia Española, Cotarelo Mori, e un pouco pedante, pero moi bo falador. Entón, xuntos, vense, empeza a nova Facultade de Filosofía e Letras, que levaban anos pedindo unha cátedra de Lingua e Literatura Galega desde 1912 e non lle outorgaban, e cando lle outorgaron no 14 deronlle a Universidade de Madrid. A primeira cátedra de Lingua e Literatura Galega foi outorgada á Universidade de Madrid. Para que fora a dar clase ali, Saiz Armesto. Cando foi ali, casi ninguén se lle matriculou e ese mesmo ano morreu, polo cual se extinguiu a primeira cátedra de galego. Aquí seguían reclamando a cátedra de galego, que se investigara a cultura galega, pero non lle fa moito caso. Finalmente, gracias a un personaxe compostelano, que é Rodríguez de Biguri, consiguen que uns presupostos que sobran o ano agachaos e di, con isto, se llos paso á universidade ou ao goberno, podo conseguir que se faga unha universidade. Entón, en 1922, aparece a Facultade de Filosofía e de Letras e de Químicas, porque un galego, así como antes debíamoslle moitas cousas a Montero Ríos, que era un cacique liberal, pois este home guardou esa parte do presuposto e púdose montar. E para esa cátedra, ben Cotarelo, que é moi habilidoso, encontrase con uns rapaciños novos, onde está Fermín Bouza Abrei, onde está Lois Tobío, onde está Filgueira Valverde. Son uns rapaces de 17, 18 anos, son uns meniños. E xuntaos na casa que tiña fronte ao Numax, non é publicidade do Numax, é para que vos deades conta de que hai unha casiña ali, porque el casou con unha muller con antepasados en Boimorto, que tiña bastante riqueza, que era unha botana, e ali xuntaba os rapaces, creou a sede do seminario, e dixolle, pois hai que investigar Galicia, pois ti a facer isto, ti a recoller palabras, ti a facer isto. Entonces empezan a cartografar, a facer un inventario de Galicia. Entón, por eso, Castelao, dentro da tradición que viña da escola arqueolóxica que xa había en Pontevedra, da Sociedade Arqueolóxica, que é de 1897 ou 96, por aí, pois el xa colle esa tradición e el ponse a facer as cruces. Entonces, Castelao ten que ingresar con un discurso. Normal era que os artistas, Camilo Díaz Baliño, entregaba unha peza,
un compositor entregaba unha peza. Os artistas recomendábanse normalmente, os escritores, que fixeran un discurso de ingreso ou que era recomendável, non quer dicir, podían facelo en galego, podían facelo en castelán ou podían facelo en francés, hai algún mesmo en francés. Entón, ingresábanse, tiñan unha sede onde está hoxe o Colexio San Clemente, despois vai pasar para a sede que coñedes ali na esquina de Fonseca, ao lado do Reitorado, e ian facendo un museo, recollendo todo, facendo fichas. Cando ven Francés Cambó, que é un home que en Cataluña xa ten o Seminario de Estudios Cataláns, tan prestixioso, con miles de libros, con unha financiación por parte das diputacións catalanes astronómica, cando xa tiñan unha mancomunidade desde o ano 14, pois sorprende o entusiasmo destes rapaces que catalogan, que dibuixan, que fan fotos, que fan fichiñas, e que ese material é o que está aí. Entonces, dentro dese traballo ten lugar a desgraza de que o militar Primo de Rivera dá un golpe de Estado en setembro do 23 e toda o labor político que iban desenvolvendo as Irmandades da Fala non se pode desenvolver e van a dedicarse a esa actividade cultural de investigación, de catalogación, e a Castelao tiña un proxecto, primeiro era facer as cruces e despois facer os hórreos, que xa non chegou a facer. Entón, o que vai facer é, vai pronunciar un discurso en abril do ano 24, onde está o Colexio San Clemente, fai unha exposición do álbum Nós, ven, naquel momento, están tamén moi entusiasmados porque a Igrexa de Santiago, o arcebispado, nunca tiña sensibilidade cara ao galego. Fronte ao modelo catalán, fronte ao modelo vasco, que apoian a cultura, pois, quitando López Ferreiro, pois casi non hai apoio de intelectuales dentro da Igrexa cara ao galeguismo. Entón, como nomearan ao arzobispo de Santiago a Lago González, que fora de Tui, que escribía poemas en galego, que estivera nos Xogos Florais de 1891, do 24 de xuño, en Tui, que son os primeiros que se fan íntegramente en galego, onde o menú que se sirve aos que acuden está escrito en galego, onde as pancartas do Concello poñía Esperta Galicia, que dicir que había un momento de entusiasmo, pois para eles foi unha sorpresa que fora nomeado despois de 100 e pico anos un arzobispo que tiña certa sensibilidade. Entón, invitan a ela que ingrese no Seminario de Estudios Galegos e naquel momento, debido á censura, os dibuixos de Castelao están tapados os pés. Non lle permiten que poña os textos dos dibuixos. Entón, Castelao pasea ao arzobispo de Santiago a Lago e vaille comentando os pés, pronuncia o discurso de ingreso no seminario e pouco despois xa el morre e é unha gran pena porque perden unha figura de valía ou que podía interceder na defensa da lingua e do prestixio da cultura galega. Esa é a primeira. E agora imos coa segunda. A Coruña ten unha tradición republicana, unha cultura republicana. Xa desde antes de Curros. Curros, cando lle fan a gran homenaxe no 4, xa ven antes. O primeiro alcalde da Coruña republicana é de 1898, por aí, ou bastante, un pouco antes, non? Ahora cada vez hai unha biografía. De tal maneira que cando se celebraban as eleccións, gañaba sempre os republicanos. Pero naquel momento o rei tiña un privilexio de escoller el os alcaldes. Entón, a Coruña republicana sempre conseguía colocar deputados republicanos a través do casino. E nesa tradición, tanto o pai de Casares Quiroga, que era de Santiago de Compostela, como o seu irmán que morre, Arturo, pois forman parte desa tradición republicana na Coruña moi importante, porque non hai igrexa, non hai arzobispado, estaban curros, había unha tradición que se palpaba. Entón, Casares Quiroga herda esa tradición republicana na Coruña, sabe que ten votos e a única maneira que tiña o goberno de loitar contra os republicanos da Coruña é, moi ben, ides gañar sempre a alcaldía, non a vou discutir, pero non ides gañar as eleccións, porque o que fan é, como se daban conta que toda a Coruña era republicana, amplían o marco electoral máis alá de Monelos. E máis alá de Monelos está todo o mundo rural e xa poden manipular o voto. De tal maneira que a Coruña nunca conseguía colocar deputados republicanos alá porque lle fixeran aquela trampa electoral de cambiar
territorio para que fora dominado polo poder, e nesa cultura que nace Santiago Casares Quiroga. Santiago Casares Quiroga despois ten a fortuna de que participa cos compañeiros do levantamento de Jaca, gana un prestixio, vai para Madrid, está en Madrid, está no cárcere, está con eses grandes intelectuales, entón ganou un capital simbólico, era rico tamén, porque herda toda a propiedade que ten o pai e todos os negocios, entón está moi ben posicionado políticamente, estudiaba francés, tiña cultura, entón está moi ben posicionado. Entón, Castelao fala varias veces con él, porque hai un momento en que deciden se as Irmandades da Fala teñen que integrarse no partido da Orga de Santiago Casares Quiroga, deciden que non, hai un sector que dice que sí, outro que non, ao final creo que foi unha equivocación. Despois a outra gran figura naquele momento, que foi outra perda para min, para Galicia, bastante grande, é outro home moi rico, moito máis rico que ele, o home máis rico naquele momento, que era Portela Valladares. Portela Valladares era de Pontevedra, casara cunha catalana, coa marquesa de Vías, e tiña unha fortuna inmensa. Entón, el crea un periódico en Vigo que se chama El Pueblo Gallego, que é o mellor periódico de Galicia, onde colaboran os grandes intelectuales. Os grandes intelectuales están en El Pueblo Gallego, porque pagaba ya a todos e procuraba que fora un periódico de prestixio. Entón, el dirixe ese periódico. Entón, hai un momento en que Casares quere pactar con ele e dille, digo, mira, aposta pola República, el fora xa ministro na ditadura e formara parte antes dos gobernos monárquicos, aposta pola República, que vai vir a República. E dille máis ou menos, non me veñas con contos, isto non ten futuro, a República non ten sentido. Entón, Casares Quiroga quedou como independente, como figura que defende ese proxecto imposible que Portela Valladares non ve, por desgracia non ve, que despois sí que se vai sumar. Pero, en principio, el vai quedar de líder do republicanismo coruñés, era un bo orador, entón, a Castelao suscitaba algo de que íalle moito a Portela Valladares, porque pensaba que podía ser o Cambó galego, pero no outro vía unha especie de señorito da Coruña, porque nas declaracións que tiña era un pouco despectivo co galego, cando lle pide que lle aproben o estatuto, que lle den a data para plebiscitar o estatuto, el tarda, ao final vai intervir gracias a Osorio Tafal, que era profesor do Instituto de Pontevedra, consigue que saia adiante o estatuto. Entón, digamos que todo o sector en torno a Santiago Casares Quiroga pois vai conseguir que se aprobe eso. Pero ele estaba un pouco descontento da figura de Casares, porque chegou a ter moito poder e se fixera algo por Galicia, pois as cousas cambiaban. Entón ten unha relación así pouco tensa. Bueno, pois, se non hai nenhunha pregunta máis, damoslle finalmente de novo as gracias a Miguel Anxo pola súa intervención e o agasallo que non podía faltar. Moitas grazas.